máis grande. Fun ao santuario das Virxes e declarei o meu amor diante de 100 mozas. Son Matt! Expliquei todo o que fixera polo meu destino. O amor no ascensor. O meu discurso debía ser a miña Capela Sistina, a miña novena sinfonía, o meu Cidadán Kane. As miñas palabras tiñan que ser máis inspiradoras có discurso de Tiven un soño de Martin Luther King. Tiñan que ser máis milagrosas có home run número 70 de Mark McGwire. Usei palabras que impresionan, como destino, alma xemelga e anhelos. Fai falla ser moito home para anhelar. Botei o corazón. Es todo para min. Sen ti estou máis só ca un can na beira da autoestrada. Teño ansias de regalarche algo, e iso que non sei cando é o teu aniversario. Podemos pasar días perfectos, de compras e cociñando xuntos. Xúroche que non hai sair con comentarios graciosos cando rasque las rodas contra a beira rúa ou aparcares. Se aceptas vivir comigo, hei limpar o baño todos os días, fareino coa lingua se mo pides. Hei eliminar as palabras espeteira e frauta máxica do meu vocabulario. Hei te querer, aínda que te chames Mimí e queiras que diga mei mei. Só hei expulsar gases debaixo das mantas e só nas circunstancias máis desesperadas. Hei seguir unha dieta baixa en colesterol. Non vou comprar un deportivo vermello cando estea na crise dos 40. Teus pais poden nos vir visitar todas as semanas, aínda que túa nai sexa unha bruxa con B mayúsculo. E non van ter que buscar un sitio para o retiro. Poden vivir con nós. Afirmo que hei separar a roupa branca da de cor. Hei aprender os misterios dos lavados en quente e en frío. Non vou soprar mentres espero a que te maquilles. Se che gustan os gatos, nunca che hei recordar que un can te pode salvar de afogar e un gato non. Será un placer ir ver contigo pelis do estilo de máis forte co orgullo e intentar probar comida nova, como o ocra gumbo. Non vou engurrar o nariz ante verduras de sabor horrible disfrazado co queixo que teñen por riba. Comprométome a contestar sempre sí cando me preguntes estou ben peiteada. Voulle dar un significado novo á palabra abrazar. Hei intentar ler o teu horóscopo todos os días. Hei guardar todas as postais de aniversario que me mandes. E heiche escribir moitas cartas cando esteas lonxe. Non vou esperar a que saibas onde deixei as chaves. E nunca vou deixar os calcetíns no chan. Comigo, verás como o tapón da pasta de dentes está sempre posto. Se queres poño eses tangas que hai para homes. Sempre vou telo en Vigo sen fías. Quero che bicar a fondo o clítoris. Vai ser a experiencia máis apaixonada que tiveches nunca. E declaro que daría a miña vida por ti. Se non ves a min, sei seguro que unha parte de min ha morrer.